Eu veño polas folgas de Obreira e chego aquí no mes nos primeiros días de novembro. Inmediatamente hai o partido que eu pensei que me iba a encargar a organizar o movimento obreiro, me di que me desplace a Compostela para organizar o movimento estudiantil. E o que fago? Cando sucede esta manifestación de estudiantes e demais, ven a policía, carga sobre eles e demais. E eu, que iba medio disfrazado, participo, vexo a manifestación, vexo o que vai suceder e empezamos a cortar e facer barricadas. E iso chamou moitísimo a atención, porque non era unha costumbre no movimento estudiantil de facer barricadas como se facían en América Latina. Nacimos en ese mismo momento, no mismo mes de decembro, creamos, digamos, o que fuera formalmente a organización. Entón esa organización aparece asociada a un novo método, formas de loita. Vai aparecer tamén unida a outro tipo de actos que son concretamente, nos utilizamos moito que era a pintada, e que en 100 paredes apareza a erga, ou que apareza a UPG. E como decíamos nós, porque sabíamos que exclusivamente con que aparecía a sigla se alevaba a que a xente se preguntara que é eso, e que no fixo, que non era necesario poñer un mitin ali. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.